Xabo para secar os pés, as sandalias. Avisa a todos, Asterix. Traédeme asiña o escudo. Sí, xa vou, home, xa vou. Deixademo a min. Calma, Obélix, deixa falar o xefe. Ave, xefe da aldea. Que hai, Xulio? A que andas por aquí? Veñoche facer unha proposta. A túa resistencia en contra miña ensombrece a miña gloria. En Roma empezanse a mofar. Dice que unha presa de pailáns chega para Sen vencer... faltar, por favor, porque senón... Hai quen di que sodes deuses. Deuses? Deuses? Sí, deuses. E de ser certo iso, eu renderíame ante vos. Pero se sodes humanos, teredes que vos someter ao meu poder e obedecer as miñas leis. E como pensas que os meus e máis eu poidamos demostrarche que somos deuses? Oístes falar de Hércules? Sí, o vendedor de ánforas. Non. O deus Hércules. Gracias ás 12 probas que realizou foi admitido no Olimpo. Os deuses recoñecérono como un deles. 12 probas? Que probas? Esganou o león de Nemea, matou a hidra de Lerne, colleu vivo o xabarín de Erimanto, gañou a carreira a cerva dos pés da araña, matou a frechazos os paxaros do lago Estínfalo, domou o touro da illa de Creta, matou a Diómedes, venceu as Amazonas, limpou as cortes de Auxías, matou a Xerión, colleu as mazás de ouro do xardín das Hespérides e sacou a Teseo dos infernos. E para che demostrar que somos deuses, queres que fagamos todas esas parvadas? Non exactamente, iso xa está pasado de moda. Eu e os meus conselleiros preparámosvos unha nova serie de probas. Só os deuses serían quen de pasar esas probas. Se as pasades, dareime por vencido. Pero se fallades nalgunha, teredes que sometervos. Estades de acordo? Pois claro que o estamos. Claro. Sí, de O acordo. que faga falta. Ben, daquela tedes que vir a Roma. Caius Pupus? Caius Pupus será o encargado de conducirvos e controlar a boa marcha das probas. É un home de confianza e moi honesto. Daquela, se tedes éxito, Roma someterase. Pero se fallades nunha soa proba, pasaredes a ser escravos de Roma. Sí, comprendido. Ave, ¡Hala! Estades tolos. De certo que credes que César se vai someter? Pensades en los amos de Roma? ¡Se cabra! Chegamos a pensar que éramos verdadeiros deuses. Ben, contamos coa túa poción máxica. Sí, ímolo pasar moi requete ben. Dixen algo malo? Ben, Asterix, ti é o máis listo de nós e tío Belis o máis forte. Só de los únicos que podedes gañar. Que os nosos deuses vos axuden. Toma, Asterix, isto está cheo de poción máxica. Fai bo uso dela, vaiche facer falta. Vaiche facer falta. Marchamos xa? ¡En marcha! é raro que o noso bardo non nos bote un cantar de despedida. Ben, seguídeme, por favor, para a primeira proba. Aí está, Merinos, ven de maratón onde venceu a todos os seus contrincantes nos xogos de Olimpia. É máis rápido ca un cabalo, máis veloz co vento cando está de galerna. Un de vós deberá vencelo nunha carreira. Ti, Asterix, porque és máis rápido que a min. Máis veloz co cabalo ese cando está de galerna. Está ben. Eu agardo vos na outra beira da fraga onde está a meta. Saíde cando caia o derradeiro gran da area dese reloxo. Así que es un campeón olímpico, ¿eh? Moi interesante. Nós tamén temos xogos. Pero claro, como todos tomamos la poción máxica, non é emocionante. Comprendes, verdade?
Como che dicía, non é moi emocionante porque todos chegamos ao mesmo tempo. En realidade, eu non preciso a poción máxica para correr. Sempre fui moi rápido e... Non és moi falangueiro, eh? ¡Hey! ¡Espera por min! Cómpreme beber un pouco de poción. O futuro da aldea está en xogo. Bravo pola saída, tentache escollerme por sorpresa, eh? Retraseme un pouco porque estiven por aí apañando cogomelos, mira! Agora vou coller unhas flores. Mira, mira que bonitas son. Pero se che gustan as mazás, aí diante tes unha boa maceira. A carreira mellorou o perfil. Ben, podemos dar esta proba por terminada. Pasemos á seguinte. Kermes o persa, o mellor lanzador de arma que existe no mundo. A súa lanza cruza mares e océanos. A segunda proba consistirá en lanzar de la xabalina máis lonxe que Kermes. ¡Guerra! ¡Declararnos guerra! Déixame a min, Asterix, déixame a min. Ben, pero lanza a lonxe, o máis lonxe posible. Oh, xa verás. Gañastes outra vez. Pasemos á seguinte proba. Tendes que vos enfrontar con Cilíndrico Xermano. Ningún loitador, ningún gladiador foi quen de vencelo nunca. Cilíndrico Xermano vai entrar por aí. Agardádeo aquí. Mira o tamaño desa porta. Debe ser un tiparrón de medo. Va, canto máis grande son, máis pesado caen. Este é Cilíndrico Xermano? Mais ben cilíndrico anano. Que lástima, quen que era moi forte. Oes, por que non lle das unha pouca poción máxica? Guten Morgen. Cal de vostedes comezar ou querer dous a un tempo? Deixamo a min para despachalo logo e pasarmos a seguinte proba. Sí, pero non te confíes. Pode ser un truco. Está vestido dun xeito raro. Va, o hábito non fai o loitador. Ya, o panzudo primeiro.